turísticos máis importantes da comarca. É unha satisfacción doble poder ver que están aquí pois prácticamente todas as alcaldesas e alcaldes da comarca e do seu destino Valdeorras Trevinca, e tamén pois empresarios que apostan pola calidade tanto no servizo como no destino, que é algo que nos vai distinguir, ou que xa nos está distinguindo a Galicia como un destino global, territorial, pois que se empeza a observar como un destino de calidade. A verdade que é unha satisfacción para a min como director da Axencia de Turismo de Galicia ver como un territorio como Valdeorras, eu son valdeorrés, como sabedes todos, se incorpora pois ao sistema de calidade SICTEC territorial. É certo que xa hai algúns establecementos e algúns servizos turísticos que apostaron pola calidade desde o primeiro momento a través do ICTES, do Instituto para a Calidade Turística e da Sostenibilidade de España, e a través da marca QE de calidade, pero agora pois hai un paso máis adiante con este recoñecemento de estas distincións que se van a outorgar a outros establecementos e servizos turísticos. E creo que isto senta definitivamente os alicerces de Valdeorras como un destino turístico dentro da provincia de Ourense e de Galicia, un destino que eu sempre creo que vai ter un gran desenvolvemento, precisamente porque ten moi bons atributos, ten un gran potencial enogastronómico, un gran potencial en canto a natureza e tamén un gran potencial pois patrimonial, como proba este Concello do Bolo co Santuario das Ermidas ou este castelo. Ademais, pois, bueno, tamén é unha satisfacción ver que esa colaboración que temos con outras institucións, ben co Concello do Bolo, cos concellos directamente, ou ben ca Diputación, a través de distintos convenios. Este ano asinamos un convenio a través do INORDE coa Diputación, que incrementamos, creo que foi dos poucos xeodestinos nos que se puido incrementar o orzamento, pois precisamente para asentar e promover máis as bases deste turismo que en Valdeorras estou seguro que ainda están por chegar os mellores momentos.